amigos, bos días e bo ano a todos os que siguen este programa da Igrexa Católica na Televisión de Galicia. Estamos aínda celebrando o Nadal, estamos participando dese tempo gratificante, dese ambiente que sempre traen estas festas. Especialmente valoramos o encontro coa xente que é próxima, especialmente coa familia. E a familia non só aquela da que formamos parte, senón tamén a que pertenecemos pola nosa fe. Concretamente, nós somos familia da diocese, formamos esa familia de seguidores de Xesús. E a nosa diocese de Santiago de Compostela está neste momento celebrando un acontecemento importante, é o Sínodo Diocesano. Temos con nós a don Alfonso Novo, que é o seu secretario xeral, para que nos explique e nos comente como vai a celebración deste sínodo. Bos días. Bo día e bo ano. Sínodo é unha palabra que se ten escoitado últimamente porque se celebrou un en Roma, pero eu creo que é convinte que nos diga que é un sínodo e tamén que diferencia hai entre o sínodo que se celebra a nivel de Igrexa Universal e o sínodo que se celebra nunha diocese. De seu, sínodo é unha palabra que significa igual que concilio, porque son palabras perfectamente intercambiables. Sínodo e concilio, a etimoloxía, xa se nos ponemos un poquinho máis pedantes, pode ser, non? Pois sinhodos en grego significa un camiño xuntos, non? Pero vamos, como equivalencia de significado, pois sería igual que un concilio. Por lo tanto, calquera asamblea que teña unha función deliberativa ou consultiva, pois pode ser chamar sínodo. Ahora, especificamente, no dereito da Igrexa recoñece dous tipos distintos de sínodo. Hai un que é o sínodo dos bispos, que é ese que nos soa a todos, porque pois, tivo lugar en Roma, tratouse do tema da familia, con unha certa polémica, ás veces un poquinho alimentada polos medios, que é unha asamblea de bispos convocados polo Papa para asesorar o Papa, despois, ao final, pois, presentan unha relación, un documento, e a partir deste documento o Papa fai despois outro documento onde xa leva o que diríamos a autoridade propia do Papa. O sínodo diocesano ten unha fisonomía e unha idiosincrasia moi distinta. O sínodo diocesano, que é unha institución moi antiga, porque hai constancia de sínodos diocesanos pois xa hai moitos séculos, non? Pois é unha reunión, tradicionalmente era unha reunión do clero, convocada polo bispo, e o clero normalmente, pois non todo o clero, pois eran os arciprestes, os canónigos, digamos, un pouco o clero máis alto. Hoxe en día, o sínodo diocesano, pois non solamente inclúe sacerdotes, senón que tamén inclúe, pois, outro tipo de fieis, os laicos, que, segundo a convocatoria que faga o bispo, teñen esta función, pois, de asesorar o bispo, evidentemente, nos temas que o bispo pida, non se trata de, pois, agora fala de todos de calquera cousa, non? Senón, pois, dentro do que o bispo solicita, e sempre como unha función de asesoría, é dicir, a función, digamos, a función legisladora última da diocese pertence soamente ao bispo, pero, bueno, el pode pedir, digamos, un consulto ao todo o pobo de Deus, non? Organizar un sínodo é un acontecemento que dá o seu traballo e tamén as súas preocupacións, polo tanto, ten que haber unhas razóns de peso, unhas razóns importantes para a celebración dese sínodo. Cales son as razóns polas que se convocou o sínodo diocesano e por que neste tempo? As razóns específicas, últimamente, hai que pedilas a quen convocou, que foi arcebispo, pero que están moi ben explicadas nunha carta pastoral publicada, pois, xa pasan casi 2 anos, sí, 2 anos, porque de 2012, unha carta de convocatoria, unha carta pastoral de convocatoria do sínodo. É un texto un poquinho extenso, pero un texto precioso que pagaría pena ler, que, ademais, pois, non é necesario telo físicamente porque está disponible na página web da diocese, e por iso tamén podese descargar facilmente ou ler directamente online.
Aí explica pues, bueno, as circunstancias que estamos atravesando, tanto de tipo social como de tipo eclesial. As de tipo social, pues non é necesario pues, insistir sobre a cuestión da crisis e como a crisis incide sobre a forma de vida e a calidade de vida das persoas. Pero, desde o punto de vista eclesial, pues, a necesidade, que creo que está moi ben explicado tamén no lema que puxo o arzobispo como lema do sínodo, ¿no? A necesidade de renovarnos en comunión desde Cristo. Renovarnos, porque, digamos, non é que sexamos unha diocese bella solamente por anos de idade. Somos, se cadra, unha diocese bella polo tipo de pastoral, que unha pastoral que necesita renovación, un tipo de vivir o noso ser cristiáns, a forma de transmitir a nosa fe que necesita formas novas. Evidentemente, isto desde Cristo, non desde as nosas iniciativas e genialidades, e, sobre todo, tamén en comunión, é dicir, sentíndonos igrexa e non como francotiradores que vai cada un disparando por onde lle parece, non? Entón, estas son as razóns. E a oportunidade, pois, o tempo, para certas cousas, xa non diría que hai certas urxencias pastorais. Urxencias, se cadra, eran hai 20 anos, agora son ultimatos os que hai que responder. Naturalmente, un acontecemento como un sínodo ten un proceso, ten un proxecto, ten un plan. Cal é este proceso que se seguiu? En que momento se está deste proceso ou do programa que se ten feito? O sínodo, propiamente dito, xa a celebración da asamblea, pero eso será o final, claro. Eso, pues, para chegar a eso hai que pasar por unha serie de procesos ou de pasos previos. O primeiro que se fixo foi a creación dunha comisión preparatoria que tiña máis que nada a función pois, un pouco de organizar pues, a campaña de difusión, a campaña de propaganda para que a xente soubera que había un sínodo diocesano, e de preparar, digamos, o organigrama do que sería as instancias operativas do que é o sínodo. Actualmente estamos xa nunha fase que podíamos chamar, pues, xa non preparatoria, ou se queremos ir preparatoria, pero xa de elaboración. É dicir, estamos consultando as parroquias e outro tipo de comunidades eclesiais para que fagan aportacións, evidentemente, sobre os temas para os que o bispo pediu colaboración. O sea, non se trata de falar así de calquera cousa, senón para eses temas, pois, o bispo falaba da identidade cristiá, da comunión cristiana, da misión, sobre estos temas, non? Fixeronse uns equipos de traballo para redactar unha serie de documentos e cuadernos, que foi o que se mandou nas parroquias e noutras comunidades, para suscitar un diálogo entre a xente, un diálogo que, por certo, está sendo bastante frutífero, non solamente polas respostas que están chegando, que son moi interesantes, senón tamén polos comentarios que fan dende as mesmas parroquias para dicir que xa o feito de terse reunido para falar e para dialogar destes temas xa un enriquecemento para eles, non? E xa despois, recollendo todas estas aportacións, pois haberá xa que elaborar unha serie de documentos base para o que será efectivamente xa a fase efectivamente diocesana, sinodal, ¿no? A fase do sínodo diocesano, que será xa esa asamblea donde físicamente reunidos no mesmo lugar, pois haberá un debate e unha discusión sobre estes puntos, estes documentos que se presenten. Algo tamén moi importante que penso que interesa cando se vai a celebrar un sínodo, ademais tamén que debe responder ás razóns polas que se convocaron, son os contidos, a metodoloxía e os materiais que se empregan. Cales son, polo tanto, eses contidos, esa metodoloxía e eses materiais para que o sínodo acade os fins para o que se convocou? Na idea original do bispo hai como 3 conceptos que xa mencionei antes, que son o de identidade, o de comunión e de misión. É dicir, que significa ser cristiáns no mundo de hoxe, o sea, non de un modo abstracto, senón pois, na nosa Galiza, no noso tempo, etc. Que significa ser cristiáns non simplemente como entes aillados, senón como membros dunha comunidade que é a Igrexa,
e como somos capaces de transmitir o que é a nosa condición cristiá e que senso ten transmitir o noso evanxeo no mundo de hoxe. Estos, digamos, son como os tres eixos en torno ás cales bascula o sínodo. Pero sobre estas ideas fixéronse, ou están en fase de produción, hai tres que xa están feitos, hai outro que está a punto de facerse, e despois hai un quinto temario que é un poquinho máis particular. Os 4 primeiros, dos cales, repito, os 3 primeiros xa están en circulación, pois tratan sobre a identidade cristiá e a transmisión da fe, sobre a celebración da fe e sobre a comunión da Igrexa. O que estamos así esperando, o cuarto, que esperemos que para mediados de verán xa estea disponible, pois trata sobre a Igrexa e a sociedade. E despois hai un quinto, pero que ten un carácter particular, porque xa de orde máis práctico, que sería a necesidade de renovar e modificar as estruturas pastorais na nosa diócese, porque, evidentemente, o número de sacerdotes está descendendo vertixinosamente, e as parroquias son as mesmas, é dicir, non é que descende o número de parroquias xunto con o número de sacerdotes, por lo tanto, haberá que reformular os modos de atención pastoral, de modo que, facendo participar non solamente sacerdotes, senón tamén religiosos e laicos, se podan atender as comunidades cristianas dun modo distinto ao que estamos facendo ata agora, que non consista únicamente en cubrir misas, senón que sexan realmente creadores de comunidade cristiana. E non podemos deixar de facer referencia a estas datas, a estas festas que estamos vivindo, a este tempo de Nadal. Concretamente estamos nas vísperas da festa de Reis. É tradición que nós pensemos naquelas persoas que máis queremos e busquemos un agasallo, pero podemos pensar nas necesidades que teñen as outras persoas, unhas necesidades para as que non hai un regalo ou satisfacción, digamos, nun centro comercial, senón que están noutro lugar. Polo tanto, vostede, como profesor de teoloxía, como crego, que regalo considera que lle podemos facer a outra xente sin acudir a un centro comercial? Ante todo, debo poñer a premisa que eu son un desastre no momento de facer agasallos. Eu sempre estou perdido, nunca sei que facer, porque o agasallo implica unha certa empatía respecto aos gustos da outra persoa. Eu teño un problema con eso, non sei, empatizar é unha cosa que se me dá moi mal, pero bueno, intento, e ao final sempre teño que recurrir ao consello da outra persoa, dice, mira, que lle regalarías ti a fulanito? Eu creo que nestes tempos hai que ir máis aló do que o mero agasallo, como esa especie de relación social. Creo que o evanxeo, máis que un agasallo, é un don, que case podería parecer que é a mesma cousa, pero o don é a pura gratuidade que non espera nada en cambio. O agasallo sempre implica unha certa reciprocidade, non? O don é Deus. Deus é o don que dá sen esperar, inda que despois, polo noso ben, tamén nos deberíamos corresponderlle, non? Pero é o don a pura gratuidade. Que é o que temos que ofrecer? O evanxeo é pura gratuidade. A partir de aí, todo o que sexa poñer condicións xa é exixir máis do que Deus pide. Entón, trátase de anunciar unha boa noticia, e unha boa noticia sobre todo para os pobres, para os máis necesitados, porque o evanxeo foi sempre iso, unha boa noticia para os que realmente están necesitados económicamente, están necesitados de esperanza, están necesitados de moitas cousas, de compañía, etc., etc., pero tamén, indirectamente, así sería tamén unha boa noticia para os ricos para saber que poden ser felices compartindo cos pobres, entrando en comunión cos pobres, non? O sea, aprender que do que temos somos máis ricos canto máis compartimos. Isto é o que temos que ofrecer como, non eu como crego, non eu como teólogo, senón eu simplemente como cristián, que ainda recorda aquelas palabras do evanxeo que din, recibistes gratis, dade gratis. Pois moitas gracias, don Alfonso, pola presencia no programa e, sobre todo, por motivarnos a que nos interesemos e vivamos este acontecemento moi importante da diocese como é o sínodo.
é, penso, un regalo do Señor, ese Señor que veu a traernos a redención, e a redención realízase precisamente con todas estas accións pastorais e, sobre todo, se as vivimos nesa fraternidade que o Señor quere e espera de nós. Moitas gracias. Gracias a vos e bo ano a todos. E ben, queridos amigos, isto que celebramos durante este tempo de Nadal, a presencia do Señor, tense que manifestar tamén na nosa vida. Dinos o Evanxeo de hoxe, a palabra fíxose carne e quedou no medio de nós, quedou con nós. Esa palabra que expresamos sempre que vivimos conforme a doutrina, conforme ao exemplo que nos dá o noso Señor. Co desexo de que o pasen ben e que teñan un bo ano, queden con Deus.